Aparentemente rara, pero xa veredes como ten o seu aquel. Dice: "O humor é un castigo social contra a perda da identidade". Así aparentemente, non, que cousa, non? Pois éche certo. Esa perda de identidade. A nós parece que o humor é un convenio colectivo, un acordo de castigar o que perde a identidade. Vou vos poñer un exemplo para ilustrar esta definición. Imaxinade unha velliña, bueno, este é casi cruel, unha velliña desas velliñas clásicas que baixa toda enfatuada no seu pano e a súa falda hasta os pés por unha escaleira e pega uns batacús pola escaleira abaixo e queda espatarrada no fondo da escaleira. É cruel, pero quen resiste rir sempre que non se manque moito? E mentres axudamos a levantar, quen resiste a risa, non? Claro, por qué? Porque a perda de identidade é brutal. A velliña, o símbolo da decencia vestimental, vai coa falda hasta os pés, e o símbolo da delicadeza ves de repente sometida á violencia dese batacuña arriba enséñanos as cachas. A perda, é tan grande a perda de identidade que lle damos duro coa risa, co humor. Produce humor esa perda de identidade. Máis exemplos. Dúas mulleres atópanse na rúa. As dúas son da mesma aldea, criáranse xuntas na aldea e fóranse á emigración. Fixeron uns cartos e mercaron unha casa nun arrabaldo dunha cidade. Un caso frecuente. E atópanse. E dille unha outra: "Hola, Carmiña, hace bien tiempo que no te veo". E dille outra: "Y yo también, hace, y luego, ¿qué es de tu vida?". "Pues la imos andando, ¿y los niños?". "Ay, hija, pues ayer aínda tuve que ir con el pequeño al médico, mi reina". "Vaya mujer. ¿Y luego qué te tiene las almídolas?". "No, mujer, no, se me mancó con el bico de una botella cuando andaba a jugar en la carrera". "Desde luego que todo te son trapalladas, eh. Bo, non le hai que hacer. Te dejo, filliña. Adiós, reiniña, adiós". E tedes dous seres que perderon a identidade por completo. Os galegos, malia a nosa desgraza, temos unha modalidade de humor aparte das que ten o resto do mundo inteiro, que é isto. Non sei como se chama, si é bilingüismo armónico, bueno. É que ahora hai varias denominacións para isto. Sí. O comentario que eu vin a un funcionario de Ourense mentres tomábamos o café das 10:55 ás 11:20. Estaba indignado por unha desas arroutadas que lle dan ao rei Mohamed de Marrocos cando reivindica Ceuta e Melilla. Todo o mundo se pon a temblar, estes vanos a mandar unha, van a armar unha guerra, xa verás tú, bueno. Pois estaba indignado patrióticamente ese home, neste sentido estaba, e dicía isto: "Manda navizo, vengo de oírlo por el raio e vengo abraiado, que les deamos Ceuta y Melilla, ni que nos tomaran por parvos. Ti es el Mohamed ese que mucho le da la cabeza. Cuando nos ha arreglado los problemas internos, de seguida nos encierran los moros esos que tienen muertos con la hambre. Pero te va buena si cuida que nos va a meter miedo. Ya cuando fuera del Sáhara hiciera lo mismo, que nos mandara a todos de romería por allí adelante echando aturujos, y al final se lo tuviéramos que dar. Claro que fuera cuando Franco ya estaba tan doliente que hasta no sé si moriría del disgusto que llevara con aquello. Pobrito. Yo no es que no sea demócrata, pero te le tenía un aquel. A lo mejor era porque era gallego. Yo te soy muy gallego, hasta las cachas. Bueno, pues te digo que si yo fuera, vou falar estilo ourense, te digo que si yo fuera el Zapatero, ya le estaba a mandar para allí los legionarios que cagaba por él el moro ese, que hasta parece que tiene la tiricia en las fotos que le quitan. Pero hombre, si por los reyes católicos ya era nuestro eso. Que hasta tengo oído que no había más que unos cuantos pastores apastando en las ovejas. Y no había ni casas, que tuvimos que hacerlas todas a hecho los españoles, o lo que fuéramos de aquellas. Claro, como ahora vieron la riqueza que tenemos allí, y ellos no tienen más que unos cuantos herrados de arena, porque es todo desierto y son unos nugallanes. Les da envidia y lo quieren para ellos. Te me da el cuerpo que te es eso. Y luego, tú no lo crees. Bueno, te voy a dejar que tengo que ir a hacer unas cosas que dejé pendientes por riba de la mesa. Pois aí tedes a identidade deste monólogo indignado deste meu compañeiro que como a castigamos tamén. Por eso, yo, pero bueno, outra cousa é aquelas doblaxes da televisión que se facían agora menos, pero aínda se fan ás veces. Que doblaban as películas ao galego, pero non as doblaban, rachábanas, esnaquizábanas, esfolábanas, antes de doblar, tal. E entón salían unha escena como aquela daquelas películas que botaban de grandes ranchos e grandes cornos, tanto de vacas como dos outros. Estaban alí nunha festa e din: "Non ven Johnny o teu cumpleanos, Miriam?" "Se lle debeu pasar, pero non preocúpeste, pois sabes que el apréciate. Se cadra se lle ocurre vir ao longo da noite." "Estás seguro diso que disme, Marc? Acaso dubídalo, Miriam? Che deixo, que vou atender a uns invitados que están me ollando. Sinto. Nos vemos logo. Ti o desexas? E como non vou no desexar?" Ou incluso había veces, e aínda as hai, que non só nos din como debemos falar, senón que cando temos que rir. Este é un cacho dun guión, que saquei dunha película desas tamén. Son Woody e Henry. Di Woody: "Non vas vir á festa con Mary, Henry?" Henry di: "Non, irei con Cindy, ja, ja, ja." Woody: "Acaso rompixes as relacións con ela? Henry: "Non as rompín, escachifáronseme, ja, ja, ja." Woody: "Penso que deberías pedirlle perdón, Henry." Henry: "Tes razón, Woody, podías facerme o favor de pedirlle mo ti, ja, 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 ja." Bueno, eso tamén. Pero incluso, ahora últimamente teño escoitado unha música que é nos partidos de fútbol que soa así. Saca Ismael para Hugo Mallo, este para Borja Ubiña, que lanza sobre Trasorras a Aspas, de novo Trasorras, que lanza e sai o esférico, lambendo o longueiro dereito. O Celta a piques de acadar o segundo tanto. E o saque, A que vos soa? E o saque de Curruncho. O saque de Curruncho. E o pecha cancelas. Outro, incluso nos medios de comunicación, como é, por exemplo, o xornal, dicídeme se non é corrientísimo ler este titular nun xornal galego calquera, pero salvo algunha excepción. A Xunta creará unha dirección xeral para coordinar los actos del Ano Xacobeo 2010. Entre sus funciones estará la de unificar las consellerías y direccións xerais en un objetivo único de que el ano xubilar alcance el éxito mundial que se espera. Entre las actividades destaca la instalación de un pelotín xigante en la Obradoiro. É que se asfixia un, antes de esto.